En setembro do 2007, 52 rapaces e rapaces entraban por primeira vez nas aulas de educación secundaria no Instituto de Pontevedra. Eran mellores perros. Agora, entre a perda timuda do alumnado nas zonas rurales e os recortes en servicios educativos, elexamos porque non nos reduzas a un dos dous grupos de primeiro que temos. Entraban con curiosidade e vos propósitos que seguramente conservedes vos recordos deses primeiros. Niso teño algo en común con vos. Para mí tamén era un primeiro ano en algo que tamén recordo de un xeito especial. Un grupo de profesores comenzábamos nunha dirección. Recordo ese verán do 2007 traballando con Carlos, Roi del Río, Alborja e Paula para preparar o centro para ese novo. Sabedes que fochedes a primeira promoción que comezou o curso no edificio I1 e non aquel horrible edificio de ESO que temos en Madrid e que ese traslado levounos moito tempo e debates de futuro. Penso que foi dos nosos mellores acertos. Tamén nos estrenábamos ese ano coa ilusión de que se enfronta a novos retos e penso que por iso tiñamos vos un aprecio especial por ser tamén novatos no instituto. Aprezo que tiña que disimular, pois tiña que impor o meu papel de xefe de estudios, dos que algúns disfrutaríades máis que outros. Lembro algunhas charlas algún de vos no despacho de xefatura, algunha bronca, algunha protesta tamén, algún llanto, algunha risa tamén, pero eso sí, moitas promesas de, a partir de agora, cousas nerviosas. Aquí non daba a milagro todo. De todos aqueles 52 que comenzáchedes, estades aquí 20, celebrando ese día de graduación de segundo de bacharel. Quero acordarme dos que non están agora aquí, os que siguen no instituto e os que marcharon. Desexolles, como a todos vos, os mellores froitos nos camiños que elixiron, nos que van e ides comezar. No ano 2011, incorporamos as aulas do Instituto de Ponteceso 35 novos compañeiros que comenzaran a ESO nos institutos de Malpica, Habana e Laxe, e cos que compartiríades 2 cursos de bacharelato. Tamén entraban con curiosidade e vos propósitos, e seguramente teñan tamén vos recordos daqueles primeiros días. Niso teño algo en común con eles. Estrenábame como director. Para min tamén era o primeiro ano en algo que tamén recordo dun xeito especial. Recordo comenzar o grande de 2011 e traballar con Bea, Eva, Clara e Ana para preparar o novo curso. E ata hoxe chegamos. 2 anos de bacharelato felices, pero tamén duros. Estudar é unha tarefa que se gaña por insistencia. Nunca renunciedes aos vosos proxectos. Non gaña o máis forte, senón o que resiste máis. E senón, preguntádelle ás vosas nais e pais. A forza non é o que nos fai máis humanos, senón esa capacidade de planificar o futuro que nos leva a aguantar as embestidas das circunstancias. Circunstancias que cada vez máis son máis cambiantes. 6 de cada 10 traballos que ides realizar aínda non están inventados. Por iso, aproveitade o momento. Me diría Jorge, mirade dentro de vos e formádevos en reforzar o que sodes, pois nesa formación ide ser os que máis resistades as eventualidades que aparezan e seguramente tamén seredes máis felices. Aproveitade a formación que se vos ofreza con agradecemento e a quen vos ofreza e sen renunciar a que se sades respetuosamente exixentes. Cada día máis considero isto o camiño para facer un futuro máis humano do que seredes os protagonistas. Aquí tedes a vosa casa, que podedes volver a ela cando queiras, cando digades. Pídovos unha última cosa. Por favor, deixádemos mal e sede moito mellor que nós. Parabéns a todos por este día que disfrutedes e agora imos pasar o acto de entrega de